E o motivo desta roda de prensa era un poquinho para dar a nosa postura, a visión e, sobre todo, a alternativa dende a Nova polo asunto últimamente de novo de moda do tema das comunicacións tanto internas como co exterior do Valmiñor, non? Como vos decía, un tema recurrente, desgraciadamente, un tema non resolto. Non será porque algúns non levemos anos dando alternativas e insistindo nesta cuestión, pero se ve que dende arriba, dende quen lle corresponde resolver o problema, pues está máis interesado en cuestións de... É dicir, isto se resolve ou se resolve o xeito deles se iso funciona como unha cuestión especulativa. Agora tivemos un exemplo que foi un pouco polo que volveu a palestra toda esta historia, que foi o tema do vial de alta capacidade do Plan Xeral de Nigrán, que hai que decir que un vial que xa estaba recollido no seu día, no dentro do Plan MOVE, creo que tamén dentro do Plan Vigo Íntegra, é dicir que o Plan Xeral de Nigrán o que fixo foi recoller de novo algo que en teoría está no caixón, pero que sigue estando no caixón, polo tanto, inda que agora o saquen do Plan Xeral, pasado mañán poden volverlo a rescatar e podemos volver a ter o mesmo problema. É dicir, o Valmiñor debe ter dunha vez por todas unha proposta de comarca no que respecta o transporte e as comunicacións. E digo transporte e comunicacións, ou mobilidade, como me prefirades chamar, e comunicacións, porque todo vai ligado. Por exemplo, que tamén é un problema que está nos medios ahora, hai unha semana pasada, o tema do transporte, por exemplo, o tema do transporte con Gondomar. Ir de Gondomar a Vigo a día de hoxe en autobús é unha odisea e estamos peor que hai 35 anos. O sea, fomos para atrás 30 anos ou 35 anos no que é ir a Vigo, vir ao Valmiñor, incluso hai 35 anos podíamos ir dende Gondomar a Tui, ao Rosal, a Tomiño, en liñas regulares de autobús. Por suposto, podíamos ir a Vigo, podíamos ir de Vincios e Valadares, vir hasta Ramallosa e a Praia América, etc., etc. Todo iso desapareceu. A maiores, no 85, pois, como todos sabedes, e os que temos alguna relación por ese tema, nos instalan ou nos meten a macha martillo unha autoestrada que ninguén pediu, que foi rexeitada mayoritariamente pola comarca do Valmiñor e que nos decíamos daquela que non resolvía os problemas de comunicación internos do Valmiñor e incluso coa comarca de Vigo. Ben, hoxe témolo aí. Hai 6 anos ou 7, cando o goberno bipartito, pois tamén despois de reivindicar, pois tiveron a lucidez de facer dobles enlaces na autoestrada do Valmiñor, de tal maneira que nos podía comunicar, pois iso, ir de Vilariño a Bayona, de Bayona a Vilariño, de Vincios a Bayona, de Gondomar a Vilariño, é dicir, meteron esos intercambiadores que antes non había para podernos comunicar internamente, vale, algo é algo, pero seguiron mantendo as peaxes, non? Co cual, pois, o uso seguiu sendo restringido. A maiores, como xa dixen ao principio, o tema das vías, das liñas de transporte absolutamente inservibles, eu falaba de Gondomar, pero podemos falar tamén dende o Valmiñor, por exemplo, ao campus universitario de Vigo. Os rapaces do Valmiñor, para ir a estudar a Vigo, os pais temos que comprar coche. Ou temos que andar os pais de taxistas, ou teñen que andar os rapaces cos carnés recén sacados, cargando uns cos outros e quedando na casa os pais temblando co medo do que poida pasar. Porque, ademais, esa carretera é perigosa tamén, non? É dicir, estamos falando, polos cálculos que nos temos, que neste momento na Universidade de Vigo, entre profesores que traballan e viven no Valmiñor, e alumnos, a mellor estamos, profesores e traballadores en xeral da universidade, podemos estar falando de un cómputo total a mellor entre 400 ou 500 persoas que do Valmiñor teñen relación con a Universidade de Vigo. Ben, non hai transporte para esa xente. Tense que mover cos seus coches. O novo hospital de Valadares, por exemplo, que está en construcción e que en algún momento poderá ser hospital de referencia, se non para todo o Valmiñor, polo menos para unha parte do Valmiñor, pois tamén precisará de un servicio de transportes
regular, e cando digo regular refírome a con horarios e todo eso servibles, pois tampouco está previsto. E o tema da autoestrada e ora o tema do vial este de Nigrán. En resumen, e para deixar as palabras aos meus compañeiros, pois nós o que vimos a propoñer é que a autoestrada do Miñor hai que liberala das peaxes para que sea unha autoestrada útil para o Valmiñor e co mesmo tempo nos conecte con Vigo, que eso xa existe. Tamén que se abran aqueles enlaces de autoestrada do Valmiñor que existen, que están feitos dentro do ano 87, 89, é dicir, que como por exemplo en Chandebrito, Camos, Vincios, hai enlaces que si pasades hacia la veredes que están pechados. Eses enlaces hai que abrilos e darían servicio a Camos, Chandebrito, Vincios, Nigrán, por exemplo. Tamén, obviamente, libres de peaxe. Por suposto, o vial este disparate que atravesa Nigrán e que ven a dar a Xunqueira, é dicir, que non estamos falando que queda, remata na Xunqueira, remata prácticamente na parroquia de Borreiros. Remata en Borreiros, podemoslo decir. Pois eso non ten sentido ningún, é dicir, o Valmiñor xa foi maltratado por vías de comunicación que non nos deron servicio e que fixeron moito estrago e moita desfeita ecolóxica e medioambiental e paisaxística, desgraciadamente eso xa non ten volta atrás. Polo tanto, ese vial non ten sentido ningún, coa apertura desa autoestrada sen peaxe ese problema quedaría resolto, entendemos nos, e obviamente hai que pensar nun plan de mobilidade de transporte por estrada, de viaxeiros, de transporte colectivo que nos conecte internamente pero tamén con Vigo e incluso máis a la de Vigo, billete único, de tal xeito que eu poida coller, un veciño do Valmiñor poida coller un billete en Bayona e poidamos ir hasta Cangas collendo barco e Vitrasa antes con un único billete, por exemplo. A iniciativa un pouco pues, recolle o que acaba de explicar agora Arauxio en darlle as infraestruturas que xa temos unha utilidade pública real que sirva realmente para coordinar de forma eficaz o transporte público no Valmiñor, conectando coa cidade máis importante que ten máis preto, que é Vigo, non? Bueno, é un problema o da conexión do Valmiñor e o da adaptación dos servicios públicos de transporte ás necesidades da poboación. É un problema que estamos vivindo en toda Galiza, non? Porque temos unha Xunta de Galiza, temos un goberno que está apostando fundamentalmente polo transporte individual, polo automóvil individual, en vez de apostar por vertebrar a comunicación dentro do país, por vertebrar as cidades con todas as vilas que as rodean e por darlle realmente un uso social e fomentar o transporte público, ¿no? Que estamos mirando, desgraciadamente, todo o contrario, ¿no? Aquí se trata de beneficiar as concesionarias, que as concesionarias teñan beneficios, aseguren esos beneficios a través das peaxes, e o que moito nos tememos é que todo este estudo que está facendo a Xunta é que para que las vías que as peaxes non estén dando os beneficios que a concesionaria quere, o peligro que temos é que se privaticen, se saneen e unha vez que estén saneadas se volvan a privatizar, non? Estamos vivindo un auténtico escándalo co tema, pois, por exemplo, da Ponte de Rande. A van a ampliar sí ou sí, inda que non hai ninguna reclamación social só para esa ampliación. E realmente do que se trataría aquí sería de facilitar de forma gratuita o acceso a Vigo dende todas as vilas, unha comunicación interna, unha comunicación tamén de Vigo co resto de Galiza que non temos e que presumiblemente tampouco vamos a ter co tren este de velocidade alta, que xa sabemos que non é de alta velocidade. E polo tanto é unha política que tende única e exclusivamente a facer negocio e non a darlle unha solución á poboación. En Valmiñor nos entendemos que se debería de facer algo como que se fixo como Morrazo, é dicir, si estás obrigado a ir a Vigo para unha serie de cousas, como pode ser ir ao hospital, non pode ser que teñas que pagar o transporte, o sea, unha vía privada para acceder a ese hospital. Se o reclamamos en Redondela tamén, que fora gratuito o acceso de Vigo a Redondela,
Creemos que o acceso dende o Valmiñor a Vigo tamén debería de ser gratuito pola autoestrada, non debería de ter peaxe, posto que non se dan tampouco alternativas. Polo tanto, creemos que é unha discriminación e que é unha política de transportes da Xunta de Galiza. E contra esa, pois eu creo que temos que loitar todos para rescatar as concesións, que esas vías sean públicas, que sean gratuitas e que todo ou as partes da autoestrada que comuniquen as vilas entre sí e que comuniquen a cidade de Vigo cos accesos a outras vilas deberían de considerarse circunvalacións, como hai en Compostela, e ser totalmente gratuitas para os usuarios e as usuarias. Seguiremos machacando no Parlamento con estas medidas, inda que, bueno, desgraciadamente sabemos que a política da Xunta non vai a ir por aí e desgraciadamente supoño que nos volverá a tocar pagar as perdas das concesionarias para que despois as volvan a otorgar a precios irrisorios, que é o que nos está pasando últimamente.